Xa vén a primavera e quero contarche cales son as principais aves que vas a ver nos humidais galegos durante esta época do ano. Comezamos. A galiña de auga é unha das aves máis fáciles de ver nos humidais galegos. O máis habitual é vela entrando e saíndo da vexetación das lagoas e movéndose con moita soltura. Esta galiña de auga é bastante asustadiza, así que sempre está preto de zonas onde se pode agochar. As fochas, en cambio, son máis abertas e confiadas, pasan máis tempo en augas descubertas e esa careta branca fainas totalmente inconfundibles. Durante o inverno é habitual velas en grupos bastante grandes, pero coa chegada da primavera as parellas sepáranse para criar e é aí cando cambia todo. Vólvense moito máis territoriais e non dubidan en enfrontarse unhas ás outras se se achegan demasiado. Nos dormideiros a cousa cambia completamente. Os corvos mariños xúntanse en grupo, especialmente nesta época, cando xa amosan a plumaxe nupcial. Ese contraste de cores e detalles da cabeza é típico da primavera. Moitas veces comparten espacio con garzotas comúns ou incluso coa garza real. E como sempre pasa, onde hai auga, hai vida. E nos arredores destas zonas húmidas móvense pequenos paxaros como o ferreiriño azul ou o xílgaro, que aproveitan a abundancia de insectos nesta época. Por riba de todos eles aparece a aguia peixeira, unha especialista na pesca capaz de lanzarse en picado e saír da auga cun peixe nas gadoupas. É impresionante de vela. Tamén atopamos a unha das miñas aves favoritas, o mergullete, que a diferencia doutras aves non sempre levanta o voo cando se sinte en peligro. Moitas veces simplemente mergúllase e desaparece completamente baixo a auga. Unha curiosidade moi chula dos mergulletes é que transportan as súas crías no lomo durante os primeiros días dende o nacemento. E todo este proceso comeza agora cando as parellas, que son monógamas, comezan a construír o niño, que é unha plataforma flotante que se camufla ca vexetación da lagoa. Pra logo, a finais de abril, comezar a ver os primeiros poliños transportados no lombo dos maiores. Saúde, natureza e vida salvaxe.